Esta serie de paneis con fotografías recolle algúns dos traballos máis destacados da Federación Galega de Alfombrismo durante o seu primeiro ano de vida. Enmárcase no primeiro foro de alfombrismo de Galicia, inaugurado o pasado 16 de novembro, coincidindo co Día Mundial do Patrimonio. A pesar de que as restriccións sanitarias obrigaron a suspender algunhas das actividades programadas no foro, a mostra mantense e poderá visitarse en Rianxo ata 8 de decembro. Bueno, aquí podes ver que incluso está a ofrenda do apóstolo, do rei ao apóstolo Santiago, e outras de repercusión internacional como a de Uriangato ou a de Tokio e outras máis. E neste momento estamos comezando a tramitación da Declaración de Patrimonio Inmaterial da Humanidade perante a UNESCO, porque estamos dentro da Coordinadora Internacional de Alfombristas, na que están Xapón, India, Bélxica, Malta, Alemania, México, de todo o mundo. A Asociación Ondiñas Mainas de Rianxo, que integra a entidade xunto con outras 14 de toda Galicia, amosouse moi satisfeita de poder acoller esta exposición nun concello con gran tradición de alfombras florais que se remonta ata o século XIX. Como a alfombra xental ten un recorrido de 30 anos, pero xa os antigos nas procesións de Sacramento xa botaban fiuncho, espadelas e pétalos de rosas para o paso da procesión, con cal non son só 30 anos, son moitos máis, posiblemente dende o século XIX. De igual modo, o alcalde destacou o gran labor de difusión que está a realizar a entidade, coa incorporación de novos elementos propios da cultura e do patrimonio rianxeiro. Pero tamén vemos como incorporaron incluso símbolos novos que teñen que ver coa propia tradición local, como pode ser monumentos locais, como pode ser a simboloxía galega que empregan da cotío nos seus elementos, de elementos rescatados do patrimonio arqueolóxico como son os mouchos, eso só por falar de algúns elementos rianxeiros que conforman ese legado que pretenden trasladar a futuras xeracións, non?